Presentáronme ben, presentáronme escuetamente, que é o millor. O peor que che pode pasar cando te presentan é que lle caer ben á persona que te presenta, que te coñeza algo e que empeza a jabarte. E dixa, é un contacontos, vai vos gustar moito, e diste, para, porque despois créanse expectativas, e se non se cumplen. Salides por aí e dicir, bueno, carallo, mandaron a un tipo, decían que moi bo, non valía pa nada. En cambio, se non contades con nada, a pouco que se vos dea, eu seguro que marchades contentos. Deso se trata. Bueno, teño que decir desde onde me sitúo eu para o que vou facer. Eu sou un contador de contos, pero eu non proveño do mundo do teatro. Eu empecé a contar, haberá 15 anos, por esa casualidade que ti non me ache, que me ofreceron contar nunha casa da xuventude para nenos pequenos. E eu ainda non era consciente da cantidade de historias que sabía, sin necesidade de irlas buscar a libro ningún. Iso coincideu con que eu empecé a facer investigación etnográfica e coincideu tamén co caer na conta de todo o que eu sabía contado pola xente maior coa que me criei. Se eso lle sumamos os 10 anos que botei traballando nunha residencia e, sobre todo, traballando especificamente o tema da oralidade e o tema da memoria da xente maior, pois son un contador que sae directamente desa raíz. Eu non debería estar aquí, ao millor. Eu debería estar nunha taberna tomando un viño. Bueno, sería fastidiado que foramos todos o mesmo grupo tomando viño, non? Pero si é o sitio natural. Cando eu dou un curso ou unha charla para profesores ou alumnos para que eles poidan contar, sempre lles pregunto onde hoxe en día se poden ir escoitar historias. E parece que non hai sitios, e sí que os hai. Empezan a sacar que se os velatorios, que se as tabernas, as paradas dos autobuses, as colas do supermercado, o ambulatorio díxeno. Non dixen o ambulatorio o que máis. É curioso, vou ir saltando de cousa en cousa. Eu recollo moitas historias de xente maior dunha aldea que se chama Zobra, que era, e é ainda hoxe en día, a aldea máis lonxana do Concello de Lalín, que ten 53 parroquias, cada parroquia varias aldeas, cada aldea varios lugares. Hasta hai non moitos anos o médico tiña que ir a cabalo. Non estuveras moi enfermo, non te salvabas. Por iso é xente dun carácter especial, que afrontan a morte dunha maneira moi peculiar, e afrontan o sufrimento, e iso vese en como che contan as cousas, e sobre todo nas cousas que che contan. Pero tamén, e dado que estas son os encontros sobre o tema da lingua galega, quedan sitios onde aínda se crea a lingua, non só se recrea, quero dicir, non só se fala, senón que se crean palabras para compensar o déficit delas que hai nestes tempos de novedade. Un día, hai 3 anos, chegaba eu a Zobra e topeime cunha señora que xa morreu, e viña ela coas vacas e dixenlle eu, onde queda a xente? Eu quedan ali no rapaceiro. Dixen, hostia, pero e onde queda o rapaceiro? Ao lado do teleclub. Dixen, un nunca quer quedar de burro, pero eu tuve que dixen, mire, pero que é o rapaceiro? Si, home, o galpón, ese de latón que puxeron por nenos para esperar o autobús. Que palabra bonita. E era unha creación singular, porque teño andado por moitos sitios, e teño estado en facultades de filoloxía, teño dito esta palabra e non lle sona a ninguén. Entón ainda habrá que incluíla no dicionario. Pero é unha creación simpática, cando menos ou non. E estou falando de xente de 80 e moitos anos. A tradición oral, da que eu recollín as cousas e que se mantivo viva,
provén de antes de chegar a televisión. Cando chegou a televisión, acabouse, pa ben ou pa mal. Nalgúnas cousas pa millor e noutras pa peor. Por exemplo, a nivel lingüístico, eu que trato con un montón de xente que non sabe ler nin escribir, e menos en galego, dá esa casualidade que manexan moito máis vocabulario que calquera persona que teña 20 anos de estudio, e manexan moita máis capacidade expresiva. Pero é curioso da chegada á televisión, porque eu sei que aquí hai inxenierías técnicas, non? Se eles lles preguntas como funciona unha televisión, podencho decir, pero a calquera dos outros poden nos preguntar, non somos capaces de explicalo. Movémonos cunha naturalidade dentro de todos os medios, pero en cambio, como chegan as imágenes a unha pantalla? A nós non nos chama a atención. Unha muller coa que eu traballei, a ilusión da súa vida era entrar na televisión, cando era nena. Pero entrar físicamente non a través de oposición ni nada. Entrar, porque la vía a xente na televisión. Chegou a desmontala e non veu como poder entrar na televisión. Unha muller no barrio onde son eu, da Cacharela, onde nacín, de 94 anos, que foi cando chegou a primeira televisión á Cacharela. Ás 2 en punto poñíase pa o parte o telexornal, que había daquelas, o telediario. E ás 2 menos 10 decía ya a Nora, traeme a toquilla, traeme as zapatillas, ponme o pano ben. E ás 2 en punto prendíana. E salió o presentador e decía, moi buenas tardes. E levantábase e decía, ai, moi boas tardes, amigo. Ai, que home tan amable, e salúdame todos os días, non hai día que non me salude. Usted fale que eu atendo. Despois, claro, ese tipo de confusións déronse no primeiro momento da televisión, non se volveron dar nunca máis. Pero, cando a chegada da televisión e un pouco antes, se a televisión sorprendía, canto máis non sorprendería o cine. Collede a televisión, multiplicade por 7 metros por un lado, 3 metros de alto, cando os irmáns Lumière botaran aquela proxección dun tren vindo hacia a cámara, que fixo a xente cando o tren estaba nun primeiro plano? Escapar. Porque a parte sabían que descarrilaba, fixo que vía ali non había. Eso non volveu pasar, pero ese estado mental de sorpresa pasou en Lalín, cando a familia de Balado puxeron o primeiro cine. A familia de Balado eran os ricos, tiñan un ultramarinos, unha empresa de transportes, que máis tiñan? Unha fábrica de curtidos, e puxeron o cine, xa non lle faltaba nada. E a xente, movida polo boca a boca, baixaban ver o cine sin saber o que se iban topar. Só sabían que o cine que o puxeran os de Balado. Tanta xente baixaba ao mesmo tempo ver as películas, que se formaban uns tumultos entre sesión e sesión dos que salían pós que entraban. A porta era estreita e uns non querían e non querían salir, porque salían aparvados, do asombro, e os que outros estaban deseosos de entrar. Entón chocaban ali, chegaron a poñer un guardia municipal na porta, cando non había que facer ningún tipo de curso para ser guardia municipal. Entrabas de chiripa. Tedes visto fotos dos uniformes blancos que levaban? Con botonadura de contrachapao de ouro. E o casco este blanco. Non tedes visto nunca? Que parece un guardia de primeira comunión que a fai de vello, pero... Pois puxeron a un que había en Lalín, non vou dar o nombre porque despois basta que vai a Lalín, pois falaban de fulano,